Catro viños da Ribeira Sacra foron os premiados na cata de tintos que levou a cabo esta fin de semana a Asociación de Sumilleres de Vizcaya e que chegou á 18ª edición coincidindo co Día de Galicia en Euskadi. Precisamente o tinto da subzona zona de Chantada, Viña Garoña, recibiu o terceiro premio neste concurso. O segundo viño tinto galego mellor cualificado foi o Casa Moreiras de Pantón e o primeiro premio recaeu no Viña Peón, da adega o Canceliño da subzona de Amandi. Esta celebración impulsada polos centros galegos do País Vasco incluiu unha homenaxe ao taboadés José David Fidalgo polo seu traballo de promoción da Irmandade dos Galegos Residentes en Euskadi.